Reflexión random de pacotilla sobre galeguismo e Pierre Bourdieu. Sempre digo que non quero falar de galeguismo, pero a min é un tema que socialmente interésame porque é o que teño de arredor. A exclusión, según Bourdieu, eu hai tempo xa notara sobre isto porque me gusta analizalo, pero falar na rede de galeguismo vai un pouco tamén contra os meus principios de facer o que vos dé a gana. Sí, cando a persoa que profesionaliza, que está no radar, que fai diso algo, ese capital simbólico, arregla a súa vida con iso, e está contenta, eu, que vivo na eternidade, colócome noutro lado e digo: "A min tamén me ha valer". Se acabades con todo, a min, persoalmente, os anos que me queden, sei certo que podo habitar a terra na cultura viva. Pero Bourdieu diríanos que a exclusión é un proceso estrutural e simbólico, vale? Non só económico, daquela clase alta e clase baixa. Vou falar de algo simbólico, non do capital, de algo cultural. As clases dominantes, radares e quen se pon neles, si, impoñen ese capital cultural. A exclusión prodúcese cando o bo justo, o bo falar, a cultura correcta, o coñecemento lexítimo disto, ten que ver con esa educación, con esa linguaxe, e está definida pola clase alta. Clase alta dunha forma simbólica. Hai persoas lexitimadas, e elas definen iso. Logo, as outras persoas quedan excluídas. Coa lingua é fácil velo. Cando te corrixen, cando así non é, cando random de pacotilla desde a mesa pola normalización, as clases altas, persoas lexitimadas, están excluindo as clases baixas. É o mesmo mecanismo sempre, vale? E aí entra esa violencia simbólica, que funciona porque as persoas excluídas internalizan que a súa posición é inferior. E isto é natural e é merecido. É merecido porque eu, pois mira, eu facía contido en rede e a min nunca se me incluíu no sentido máis epistémico, non? Fai falta contido en rede, ti créalo, vale, pois non o sei, ven tomar un viño, que imos facer este evento, non? Porque ti és a clase baixa. Polo que sexa, porque as clases lexitimadas non lles val, por exemplo, que se fale en galego do que estou falando. E outras cousas. A filóloga corríxete porque ti non sabes falar, e as clases baixas internalizan que isto é merecido, é así, nós non o sabemos. A reprodución educativa, vale? Diría Pierre Bourdieu que o sistema escolar xa favorece a quen teñen ese capital cultural. Nas escolas, por exemplo, a día de hoxe, e isto pódese ver, os fillos de la galleguidá, si, desde esa asignatura de lingua e literatura, xa son reforzados coma clase alta. Clase alta no sentido cultural. E volvemos outra vez, daquela o que fala mal ou o que fala castellano tamén. Ao mellor xa non vira ao gallego porque di: pois xa está, eu xa non o sei, nacín nunha familia que me falou castellano, como quería Franco. É que este tipo de mensaxes son supernegativas. E entra un pouco ese autoodio. Pero tamén, como é unha violencia, hai esa indefensión aprendida. Faga o que faga, eu xa nunca vou ser iso. É unha reflexión random de pacotilla que me veu e que a quería deixar, pero, en serio, facede o que vos dea a gana. Facede o que vos dea a gana, porque eu non vou cambiar a sociedade. Mais é certo que en todas os campos, logo, que diría Bourdieu,
que ti podes analizar as cousas de Bourdieu, o galeguismo en Galicia é maravilloso, para mal, ao mellor, para ver todo aquilo que dixo Bourdieu reproducido no que eu chamo a clase alta galegofalante e a clase baixa galegofalante, si. É moi pesado. O do galeguismo é moi pesado. Eu ás veces quero dicir, acabade ca cultura dunha vez. Non esteades aí facéndonos velo e ademais que tiñamos que aplaudir. Que pesadelo todo.